saber escoitar tamén é importante á hora de mellorar as nosas relacións interpersoais. O feito de estar calados mentras me falan non significa sempre que estemos escoitando. Pode ser que ás veces eu este calada, pero este pensando o que eu lle vou contestar a esa persoa unha vez que me deixe falar. Ou os meus propios medos e inseguridades fanme estar pensando o que a outra persoa pensará sobre min, por exemplo, ou sobre determinada situación. E iso evidentemente me resta de poder escoitar como é debido o que me está a decir e como mo está a decir. E vai ser unha barreira, porque de aí veñen tamén moitas veces conflitos por malas interpretacións, por exemplo. Entón, aprender a escoitar é importante. É importante, pois aquí tamén os aspectos da comunicación non verbal, pois que a outra persoa tamén vexa que hai interés real no que me está contando e que eu estou atendendo, pois eso, coa mirada, tendo un contacto ocular xeitoso, ou tamén incluso a hora de amosarme tamén adaptado adecuadamente a esa situación, pois a nivel eso de xesticulación, de movimento corporal ou de postura corporal. Todas esas cousas que xa vimos noutros vídeos. Entón, é importante e por iso tamén os animo a que botedes unha ollada e reflexionades sobre a ver con que persoas considerades que estades sendo boas escoitadoras e tamén con que persoas vos costa facer esa actividade de escoita real, vale? E tamén, da mesma maneira, é algo que nos vai axudar para nós tamén poder demandar aos demais en situacións determinadas que, queremos ser escoitadas debidamente. Entón, logo vos poño así algunha pincelada por si vos pode axudar logo deste vídeo e xa sabedes, pois a practicar e a seguir aprendendo, si queredes, vale? Veña, un saúdo.